abuela vendía marisco, vendía en Villa García e iba a Santiago. Meu abuelo tiña un barco, era mariñeiro, meus tíos todos eran mariñeiros, pero meu pai era chofer do autobús de Pereira. E miña nai traballaba no pescado de xoven, pero cando se casou xa non pudo traballar, porque o único que facía era parir. Tuvo 10 fillos, e de 10 eu son a segunda. O primeiro é un home, e a segunda son eu. Empecé a traballar con miñas tías, que eran peixeiras as dúas, andaban a vender polas aldeas, e me levaban a min, cunha bateliña pequena, hasta que tuve 12 anos, 12 ou 13, entonces xa iba eu sola, iba con elas no autobús, e tiñamos que subir polas escaleiras, e levaban as cestas do pescado encima, arriba no piso de arriba. Metíanlle tablas, unha debaixo, outra encima, e así iban. Tamén iban os viajeros, que había diante uns asientos, e na parte de atrás puñan o peixe. E despois o revisor mismo era o que nos metía a cesta na cabeza e volvías a baixar para baixo polas escaleiras. Collíamos o pescado no muelle e íbamos no autobús hasta San Lorenzo, hasta o mosteiro. No mosteiro deixábanos quedar, baixábamos e íbamos a vender polas aldeas. Miñas tías máis eu. Miña tía Lola quedaba en Zacande. Si, Zacande. Ese xa quedaba en Zacande. E nos subíamos hasta o mosteiro. No mosteiro quedábamos miña tía Xenxa e eu. E máis había outra señora, creo que se chamaba Ramona, non me acordo moito, pero creo que se chamaba Ramona. Si, bueno, máis ou menos, non me acordo moito. E esa xa tiñamos destinado un sitio. Miña tía Xenxa, por exemplo, vendía polo Rial, as aldeas, non? O Rial e San Lorenzo. Eu vendía en San Lorenzo e iba a outras casas máis, que lle chamaban Monte de Casa, íbamos hasta a Cabada, que era outra aldea máis. Había que andar como mínimo de 5 ou 6 kilómetros, que a cesta na cabeza non era chegar a botar. Os pajos. Unha odisea. Vamos, mira. Había xente potente, porque nas aldeas había xente que se valía moi ben. Esas pagaban con cartos, pero as outros que non. Había que esperar a que puxera o juego a jaliña para bajarche a ti. E moitas veces tiñas que ir a un lado e a outro para vir a cobrar. Esperar, claro. Mentras vendía o pescado, ti deixábalo e vendías aí, ali, e despois viñas a cobrar. Mentras non terminaras de vender, ti non viñas a cobrar. E despois viñas á volta e cobrabas. Dábañe tempo a poñer a jaliña ao juego. Non te rías, que é así. Se pagaban con millo, se pagaban con fabas e con huevos. Prácticamente era co que che pagaban. Tiñan unha cacharreta que era un latón do bonito e por aí medían 1 kilo. Con ese kilo, según vendías, o pescado valía tanto, elas dabanche o valor que tiña o millo e as fabas e os huevos. Despois nos vendíamolos. Cando viñamos de volta, nos chegábamos a Zacande, que ali había unha tienda moi grande, e ali xa nos compraban o que traíamos. As fabas, o millo e os huevos. Agora, despois, as patatas, e mazáns, e espigas, que che daban de limosna, porque antes, se era unha casa potente, pagábanche o que habían comprado, e máis se daban ao mellor 2 ou 3 espigas de limosna,
ou che daban unhas patatiñas, ou un regaso de masáns, así que ibas cargada para lá e viñas cargada para cá. Como pagábamos? Había os vendedores que o vendían. O que tiña o dueño deste eran vendedores. Miguelito, había outro que se chamaba Ezequiel, había outro que era Fariña, había outro que xa non me acordo como era. Había 4 vendedores. Eles vendían, o mariñeiro chegaba, enchían as patelas, pateliñas pequenas, e vendían por patelas ou por queixón. Eles vendían e despois tiñamos que pagar ao vendedor, claro.